temos a receta dunhas galletas de avena, plátano e chocolate que están moi ricas, son fáciles de facer e ademais son sanas. Vou poñervos agora os ingredientes e os pasos que tenéis que seguir. En primeiro lugar, batemos o ingrediente que escollemos como opcional para adozar as galletas. Eu neste caso empreguei unhas ciruelas que tiña na casa. Logo comezamos a esmagar o plátano ata que teña a textura dun puré. Unha vez conseguida a textura, imos engadindo os demais ingredientes e mesturando ben. Unha vez temos todo mesturado, comezamos a facer boliñas coas mans, apoiándonos cunha culler. Colocamos as boliñas na bandexa, deixando un pouco de espacio de separación entre elas, xa que despois temos que esmagalas. Cando teñamos todas as boliñas colocadas na bandexa, comezamos a esmagalas cunha culler. O ideal é que queden do grosor dun dedo, xa que senón despois, ao metelas no forno, poden quedar crudas por dentro. Mentres esmagamos as galletas, podemos aproveitar para poñer a prequentar o forno a 180 grados, con calor tanto por arriba como por abaixo. Cando teñamos todo listo e o forno quente, colocamos as galletas no medio e as deixamos entre 15 e 20 minutos, sacándoas cando estén un pouco douradas. E listo. Espero que vos gusten e bo proveito.